convertimos un espazo baleiro e pechado nun espazo aberto para todos e todas nós. Por isto, seguiremos loitando polos espazos abertos e pola cultura libre e compartida. A necesidade de que existan realmente lugares sociais, culturais, políticos, non? Autoxestionarios, sino que a xente tome de alguma maneira as riendas da súa propia historia dentro dun quase baleiro total, non? Nese sentido. A entrada nese lugar abandonado, baleiro, mal estado, pero non un estado ruinoso, e sobre o que se fai un traballo importante de reforma, de reconstrucción, construindo, digamos, un espazo aberto para todos e durante 3 anos que realmente se fai toda unha labor de exploración, de investigación, de creación constante, de actos sociais, políticos, culturais de todo tipo, non? E con resultados pues, que todos sabemos, non? Con xente que pasou por ali e coa idea de continuar. Entendeuse o tipo de acto que era, a quen iba destinado, ninguén sentiu medo pola súa casa, nin nada similar, e se entendeu que era un proxecto social, cultural, político, e non unha vivenda, ocupación dunha vivenda, nin similares, por unha cuestión de supervivencia ou algo así, non? Pertence a unha promotora encausada pola caída dunha grúa, polo derrubo dun inmoble, por coaccións, ben coñecida máis no barrio como unha persoa que, digamos, fixo toda a súa fortuna en torno á cobiza, a desaloxar aos seus veciños de toda a vida, non? E como realmente, bueno, que é orixe dos cartos tamén, de alguma maneira, non? En España, non? Diríamos, a vivenda non como un dereito, sino como a construcción da riqueza, non? E como digamos, nun momento determinado, esa persoa vai por vía civil, pero se pasa a vía penal, sorprendentemente, e bueno, se prolonga, digamos, toda esta causa, ata agora que, bueno, hai unha tentativa de desaloxo, pero que está recurrida, ademais, con un recurso ben fundamentado. Hai xente persoada na causa e, bueno, nese sentido, sí que a tentativa é precisamente axudar, non, a crear estes espazos e a xenerar súa jurisprudencia sobre isto. Fai unha semana chegou-nos unha orden de desaloxo para o 9 de decembro, mas durante esta semana desatendimos dita orde, permanecendo na casa e recurrimos tamén nos xulgados. Resurdiremos das nosas citas. Un desaloxo, outra ocupación. A casa das Atochas non se desaloxa. Un desaloxo, outra ocupación. Un desaloxo, outra ocupación. Un desaloxo, outra ocupación. Un desaloxo.